gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado do Estatuto de Autonomía de Galicia. Pasamos entonces, queda entonces toma posesión e declarado no seu cargo como adscripción ao Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia. Nós simplemente darche a benvida como alcalde. Felicito que, porque de alguma maneira vas a representar ao povo de Moaña, tendo unha conselleira máis, tomas hoxe posesión de maneira oficial, pasas a formar parte desta corporación que todos nos debemos de sentir orgullosos, a cumplir coa lei, coas normas, para que todo funcione ben e cumplir tamén coa Constitución. Benvida a este novo compromiso que o tes hoxe, moita suerte, benvida á nova corporación. Bueno, en nome do Partido Socialista, o mes pasado despedimos a un gran compañeiro que fixe unha labor enorme neste concello, como concelleiro de servicios. Estou convencida que Lola vai desempeñar tamén unha labor importante como concelleira. Darche a benvida. Sei que o compromiso que tedes cos veciños de Moaña vai ser ao máximo. En nome do partido, sei que vas estar moi comprometida, sei que eres unha persoa responsable, sei que vas a cumplir fielmente as túas funcións. Vou a mirar se son capaz de decir unha cousa así moi breve, estou moi nerviosa.
simplemente quería lle dar unha hораboa a Víctor e as gracias polo labor que fixo e desearlle moita suerte tanto laboral como personal e aos meus compañeiros de partido por apoiarme neste novo andar na política e a miña familia e aos meus amigos que teñen paciencia comigo e que me comprendan un pouquiño por roubarlle o tempo que agora vou a dedicar a compartir cos veciños e co pueblo.